Imos co tutorial básico número 6 de SketchUp. Neste caso imos a facer unha pirámide de base triangular. Bueno, realmente a figura que imos a facer é un tetraedro regular, un tetraedro formado por 4 triángulos equiláteros. O triángulo da base vamos a inscribir nunha circunferencia de radio 200. E para elo, en primeiro lugar, o que facemos é trazar un círculo de radio 200, tecleamos 200, o círculo quédanos moi pequeniño, aí casi non se ve. O que facemos cando sucede isto por un problema de escala é darlle a roda do rato para aproximar e que nos quede un tamaño cómodo. A continuación seleccionamos a ferramenta polígono, que é esta que ten forma de triángulo. Ca ferramenta seleccionada tecleamos o número de caras, neste caso 3, xa que é un triángulo. Damos Enter. Vamos a orixe de coordenadas, facemos clic e sobre o eixe vermello buscamos a intersección deste eixe co círculo que acabamos de trazar. Ahora temos unha base do tetraedro formado por ese triángulo equilátero. A continuación vamos a facer unha marca hasta onde vai a chegar a altura do triángulo. Para saber onde vai a ser esta altura, seleccionamos a ferramenta Medir. Con esta ferramenta seleccionada medimos a altura que ten ese triángulo da base. Vemos que esa altura nos dá 300. Damos a escape. Ahora o que temos que facer é unha marca de 300 partindo do vértice. Esta marca partindo do vértice 300, e esa marca é que nos indica ata onde van a chegar os triángulos das caras laterais. Agora, coa ferramenta liña, unimos cada un dos vértices do triángulo da base ca marca que acabamos de facer para que se vayan pechando as caras. Xa temos dúas caras pechadas e pechamos están as tres pechadas, e con isto casi está a figura rematada. Se nos vemos a figura por baixo, vemos que é blanca, mentras que por a parte superior ten un color así grisáceo. O motivo de que suceda isto é que estas caras están dadas volta. Entón, o que imos a facer para que a figura coincida cada lámina, en primeiro lugar, é eliminar o espacio sobrante entre o triángulo da base e a circunferencia exterior. Seleccionamos e suprimimos. E, en segundo lugar, temos que seleccionar as tres caras superiores do tetraedro e darlle a volta. Para elo seleccionamos. Para seleccionar máis de unha cara temos que pulsar control. Temos as tres caras seleccionadas, pulsamos no botón dereito do rato para que nos aparezca o menú contextual, seleccionamos invertir caras e xa vemos que nos queda o tetraedro ou pirámide toda de cor branca. Con isto estaría rematada a nosa peza.